Ola a todos, estamos no lugar de Ribeira de Botos, en Lalín. Por que viñamos ata aquí? Porque aquí, nesta casa, é onde ensaia o grupo que vos queremos presentar esta noite. É o acubillo de 4 voces que se acompañan, e se fan acompañar habitualmente por instrumentos de percusión, sobre todo de pandeiretas. Pero, curiosamente, non son pandereteiras. Que como é isto? Pois é fácil de explicar, porque non son mulleres, son homes. Chámanse Topo, Rafa, Afonso e Xermán, e xuntáronse xa hai bastantes anos para formar precisamente o primeiro grupo de pandereteiros de Galicia. Seguen xuntos e hoxe ímolos escoitar porque creo que xa están ensaiando. O nome dío todo. Pandeiretas e homes. Pandeiromus. Pandeiromos empezou a resulta da necesidade de cantar os homes, non? De xuntarnos os homes. Antes os grupos na moda, nós cando empezamos nas clases, porque nos gustaba a pandereta, a moda eran as mulleres, non había Falamos homes. de 14 anos, máis ou menos. Sí, 14, hai moitos anos. Xa hai anos, San tantos anos, mira. É certo que vos liberastes todos aí, tan... Home, eu fui un pandereteira de brincadeira uns cuantos anos. Oches pandereteiros. Sí, porque estábamos no local de ensaio abaixo e baixaba Chiño e dicía, a ver, chicas, para arriba, e subíamos todas. E claro. Dos donde cantas tú? Ali no medio das mulleres, como un ronco ou desafinando porque non chegas ao tono con nitidez ou tal. Entonces Pandeiromos era eso, non? Un pouco. Ademais de aprender mogollón de cousas, poder cantar con igual. Mira, hai 4 mozos así xuntos. Ligades máis ou facedesvos máis competencia ou como funciona isto? No, non hai competencia. Que sabes que somos amigos hasta para eso, E é increíble, ¿no? Nunca nos pelexamos por ninguna moza. Ai, non me podo creer. Pois é certo. Que non me fixarades dous nunha mesma moza, es que non me podo Sí, creer. e 3 e os 4, seguro que tamén moi ser como que non. A Topo definiríacho como o cabalo que tira do carro, sempre vai diante, sempre empuxando, sempre levándonos con el. E realmente é un pouco a alma do grupo, Topo, non? Topo é o jefe. É o que di. Todo o que hai que facer, pero despois xa nos decimos... Despois imos facendo. Este é Topo, de Lalín. Despois de vivir en Santiago uns anos, sentiu que tiña que volver á aldea. Fixo e converteu esta casa na que vive ca muller e ca filla no centro sobre o que xiran as múltiples actividades deste creador incansable e filósofo sen remedio. Topo foi dos primeiros pandeiromos. Pandeiromos, menuda experiencia. Sí, me acordo dos inicios de Pandeiromos. Foi nun local antigo de brincadeira. Empezamos ali a ensaiar, a xuntarnos. Só que boteinos a todos. Amigos, quedeime co negocio, era un bo negocio, dixen xa. Empecé a dirixir espectáculos porque na condición, pois, lle toca a un e ao final foi a min. Quizás tamén estudei artes e oficios, estuve en condición de mando, estuve no exército, eu que sei, moitas cousas que igual te relacionan ao final porque vas estudiando de por que chegas a este punto, non? Eu quería tirarme nunha hamaca e non facer nada. Estou dunha compañía que se chama Harmonium, que foi a que, fundamos eu, Rafa e Marta. A raíz de que vimos que aí nos gustaba, había un mercado grande e tiñamos, moito que dicir. Sobre todo na tradición e nos estímulos, non? Estimular a eses nenos que están empapados todo o día de videoxogos, pero que ante a maxia de
de unha careta, se quedan abrallados e nos encanta que os nenos e os maiores, porque ao final, o que nos disfruta ao final máis son os maiores, vendo como se un neno ten medo ante un muñequito, ou que lle sonríe, ou que fala con el, non? E a nós todo o que, sobre todo nos nenos, non? O que máis nos gusta é traballar cos nenos, de que eles vexan que hai un futuro máis plástico, máis terrenal, non só a través dunha pantalla, sea de videojuegos, sea de ordenador, sea de televisión, de cine, que tamén a vida está en relacionarnos, en cantar xuntos. Completamos un pouco o noso traballo a raíz de pandeiromos, da música, das recollidas do tradicional. Empezamos a aparecernos manifestacións como xigantes, cabezudos, e eu empecé a incorporalos nos traballos que facíamos de pasarrúas, con música, empecé a incorporalos, empezamos a ver que funcionaban bastante ben, e a raíz deso, pois, empezou a crearse Harmonium. Eu nací no campo, nunha aldea, hasta os 7 anos viví na aldea, entón eu quería volver a ter unha aldea e ter unha capacidade de esparcimento, de poder salir a dar un paseo, ou plantar un tomate, ou picar un pouco de leña, que tamén fai falta para sentir a terra, senón ao final nas aceras e no cemento non funciona moi ben, non? A xente da aldea tamén, os vellos non o entenden, pero o topo que fará aquí, o topo metido, tal, e ademais, claro, despois te ven na televisión, non? En outros sitios, non? E de repente te ven aquí, te ven eso, pois collendo unha sacha e no tal, ou axudando a tirar, a parir un becerro, ou o que sea. Entón, pois, tamén para min é moi importante, que tamén a xente, que todos nos relacionemos uns con outros, que nos entendamos todos, non? Bueno, topo que como unha mina de temas que todos se nos acumulan. A filosofía de Pandeiromos é pasalo ben. É que nos pasámoslo moi ben, sempre, pero... Ti falaches de outra cosa, falaches da necesidade esta de cantar os homes e tal, pero... Sí, porque eso ao final o objetivo é pasalo ben. A necesidade, porque necesitas pasalo ben para vivir. É certo que unha vez fostes en avión? Conta iso. En avión, desde o principio xa era un... Te imagínate, eu levaba unha petada de pan, de Lalín, destas de 4 kilos, para Bélgica, cunha ristra de chourizos e 2 queixos, porque non sabía o que iba a pasar, non? Levabas todo iso na man? Sí, así, no brazo, e na outra lata, por si acaso, nos se equivocaban no vuelo, e marchaba a lata para a China, e nos tiñamos que tocar, e non eu a lata, levaba a lata ali agarrada, non? E chegamos a Bruselas. Primeira chegada, Grupo Milladoiro, cunhos pedazos de containers que levaban todo empaquetadito, todo maquetado. E nós coas varas, cos paus, a pesada de pan. Carrejoña colgando. Cos jorros. Aquelo era... E un carteliño, Pandeiromos. E despois chegamos e alucinamos. Co nivel, a xente, vimos outro mundo musical, outra... Xa nos quedábamos ali a traballar. Nos daban 1 mes e medio de contratos por Alemania, por festivales... Como Marquese, xa. Sí, porque éramos unha cousa moi extraña, moi rara, non? Rafa xa é como meu fillo, meu pai e meu irmán. A ver, como sona iso? Rafa, de Rianxo, estudou filoloxía inglesa e por iso exerce de traductor do grupo cando viaxan polo mundo adiante. É o máis novo dos 4. Canta, compón, deseña e inventa o que faga falta. É técnico e artista a partes iguais, pero sobre todo, Rafa é o que se di un home feliz. Ficharon para Pandeiromos, que eu iba todo cheo, dicindo, Pandeiromos, que maravilla. E bueno, non era para tanto. Moi divertido, moi ben. Na verdade, con Pandeiromos aprendi moitas cousas, conocí moita xente, vin moitos sitios. Eu, dentro de Pandeiromos, son o técnico. O técnico e, a veces, o payaso. Pandeiromos fai música tradicional,
De feito, temos aí a medio gravar un disco de temas populares, destos que se conocen de toda a vida, tipo Veño da Vixe da Barca e cousas así. E aparte estamos facendo pois un pouco de fusión con novas tecnoloxías. Nunca vou a cambiar, cada porto unha muller, cartos non me van faltar. Isto de Bruselas, por exemplo, foi chegar ali como se fóramos os Rolling Stones. Hotel pa nós, o escenario de aquí a mañán, impresionante. Moi ben. Tamén temos actuado en descansos de orquestas, cando se marcha todo o mundo e quedan 4 ali. Me acordo o día das Torres Xemelas, actuamos en Ribeira e había 4 personas de público, 6 no escenario. Foi un pouco... Pero bueno, fixemos de todo na vida. Son de Rianxo, de feito sigo indo todos os fins de semana por casa e teño unha relación moi estreita cos meus pais, non sei, non podería vivir sin meus pais. Que me fai a min as sardiñas cando chego a casa, non pode ser. Ensaiamos aquí no noso estudio, que peso fixemos. Isto era unha palleira que estaba sin piso ni nada, botámoslo piso, fixemos as divisións, todo unha parede puxémola con pedra para acondicionar acústicamente, depois revestimos con materiales absorbentes, o sea, fixemos un pouco... É un estudio casero, pero de certo nivel. E ti acoplaches aquí? Vives aquí tamén? Eu, é que a raíz de fundar a compañía, eu, Topo e Marta, pois, claro, necesitábamos un local, un almacén, un taller, un estudio para facer todo, para diseñar e tal. Entonces, como tiñamos aquí esta posibilidad, pois xa o fixemos aquí porque tampouco hai que pagar alquiler. E é máis cómodo que chegas, desmontas e estás na casa. E, home, acoplado, eu tío aquí de luns a xoves todas as semanas, metido na cova, como di Topo, ali no estudio e no taller, pero, bueno, son feliz así. Paso moi ben. Teño todos os cacharros do mundo para experimentar. Teño o último en tecnoloxía informática, paso pipa aquí. A min o que me xenera Pandiromos en xeral é unha suma de experiencias que a mí me fixeron medrar como persona. O sea, a min Pandiromos, por exemplo, cambiou unha vida. Aunque son así un pouco... Eu estudiara informática, estudiara inglés, fun facendo por aí as miñas cousas. En Pandiromos, pois me financiou o meu primeiro ordenador, que daquela non me podía permitir. Me apoyaron no das clases de técnico de sonido, e despois me deron a liberdade de ocuparme da sección informática. Entón, digamos que un pouco me axudaron a orientar a miña vida por onde eu quería, e de feito sigo. Con que instrumentos normalmente... Pandiromos, sí. Pandiromos utilizamos maiormente percusión tradicional, pandiretas, latas, cunchas, o que hai na cociña. Tú podes tocar algo con eso? Necesitaría unha cuchariña ou algo para darlle, pero bueno, isto casi pode sonar como un shaker. Xa lle buscou o xeito. Hai que tapar o burato. E cantas algo de paso? Home, así, a bote pronto. Con azucarero non se me ocorre nada. Con azucarero non é sin azucarero? Sin azucarero. Venga, va. Miña Virxen de Belén, miña Virxen de Belén, se o cantar fora pecado, ui, ai, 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 non se salvaba ninguén. Que estás encantado. Sí, no, eu, a verdade, ahora mismo son feliz. Que a miña vida. E a muller do ferreiro ten un xustillo, pim, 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 que yo fixo ferreiro co seu martillo. Pim, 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 molinero, molinero, portugués. A muller do ferreiro ten unha saia, Pim, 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 que lla fixo ferreiro ca súa navalla. pim, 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 molinero, molinero, portugués. E a muller do ferreiro ten unhas brajas Pim, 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 que chora mesmo la boca. que llas fixo ferreiro na súa fragua. Pim, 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 molinero, molinero, portugués. E a muller do ferreiro pariu Antonte. Pim, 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 20
25 bisaras e un picaporte. Pim, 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 molinero, molinero, portugués. Xermán é como neno pequeno a veces, non? É moi serio para certas cousas, pero para outras é un escojone de tío. Este é Xermán, un home dividido. Vive en Couso, na Estrada, traballa na Universidade de Vigo, pero un día namorouse das cores do Caurel. De feito, aquí na Seara ten a súa única propiedade, na que libera a cabeza e traballa cas mans. Hai moitos anos, como no 89, 90, por aí, caín un día por aquí, de casualidade, en viaxes que facíamos ca facultad, cando estaba estudiando. E nada, gustoume, funme enganchando, fun vindo, como 10 veces ao ano, 12, a pasar temporadas, días, de acampada, en casas de xente que che deixaba, e pouco a pouco. E, bueno, pois non sei, hai un ano ou así, con un grupo de amigos dali de onde son eu, pois decidimos comprar aquí unha casa para poder, bueno, vir cando nos parecera, estar, bueno, asentarse un poquinho por aquí tamén. É un espacio para poder estar onde me gusta estar, cando me guste, e para compartir con máis xente tamén. Ese tamén é un sentido que bueno, que sempre a min me levou e os compañeros cos que teño a casa, en copropiedade, pois tamén, non? Veciños que vivan aquí todo o ano, me parece, se non me equivoco, que hai 6. 6 veciños, quer decir 6 casas habitadas. E despois hai un par deles que andan a cabalo entre no verán, primavera, verán por aquí, inverno, máis por, bueno, pois, en Quiroga, sobre todo. E despois, creo, tampouco o número, bueno, non vamos a facer moito caso, pero creo que hai 9 casas que compramos xente de fora, que tampouco están aquí todo o ano, que vamos vindo un fin de semana, en Semana Santa, bueno, en vacacións, bueno, casi todos, non todos, pero bueno, moitos de nós estamos arreglando as casas, non? Os máis ou menos, coas nosas mans, co noso traballo, entón, preguntabas a que vimos aquí, a traballar. E, bueno, sí, o que decías, a estar coa xente do pobo, que tamén é un dos motivos de estar aquí, non? O número é reducido, entonces, claro, nos conocemos todos, intercambiamos, a xente se interesa por ver que estás facendo, asoman pola casa a ver como van as obras, preguntan de onde eres, de onde ves, e nos intentamos corresponder á amabilidade tamén, pois, na medida que podemos, non? Pois, sobre todo, nada máis chegar, ir a saludar a xente, pois, non sei, nos invitan pola festa do pobo a comer, a tomar café, nos correspondemos á invitación tamén. Mira como me puxo aquí donde me daba o sol un pouco. Cantos tes, Fina? Cantos anos tes? Caso, che. Porque me discuten a min que non, que Fina terá 60 anos ou así, eu sí, 60 anos. Querenme Casi deixar do meu contenta, pero non che vale. Vale. A min do Caurel gústame todo, absolutamente todo, o que conozco e tamén o que non conozco. A min o que me gusta é a diversidade de colores, de formas, de entornos e de paisaxes que me encontro. Tanto desde o punto de vista de polas diferencias de altitude que hai entre os cumios que poden andar por 1500, 1600, os máis altos, e as zonas máis baixas, que as máis baixas andan sobre os 500 aproximadamente, como pola diferencia que hai entre as estacións. É dicir, o Caurel é blanco no inverno, con neve, cos castiñeiros en folla, cos castiñeiros sin folla, cos castiñeiros nacendo ya folla, amarelo no outono, verde claro no verán e verde oscuro na primavera. As súas diferencias de altitude, os seus ríos, os seus vales, tamén determinan o asentamento dos povos en onde están, que están perfectamente integrados na paisaxe. Aquí, cando chegamos aquí, o que nos topamos é unha antigua palleira que vamos a reconvertir en casa. O que faremos é botar un piso de madeira, en 2 niveles, porque está, bueno, isto está en 2 niveles, temos que mover algunha viga e colocar, algunha incluso sustituíla porque está bastante mal, e nada, deixar en principio un espacio aberto, cunha barandilla ali que irán as escaleiras para baixo, de maneira que nos poidamos asomar ao que é a cociña, un pouco, para ter un espacio aberto. E os colegas de Pandeiromos foron a botarche unha man, ou non? Hombre, claro, que viñeron. Falta Rafa, que xa o teño aí. E recordo, bueno, hai pouco estiveron Alfonso e Topo en Caurel, ali na casa, pois, traballando e falando e divertíndonos e cantando e tal.
E había tempo que non estábamos así xuntos moito tempo, moitas horas, non? E entón eu nun momento dado quedei máis e dixen, joder, sodes igual que hai 10 anos, tío, estades igual, os dous discutindo amigablemente, chamándovos o mismo que vos chamabades hai 10 anos, é increíble. A ti compensa, che? Pandeiromos. Pois claro. En que che compensa? Me dá un lugar en donde, ademais do que falábamos da amistade e o colegueo, en donde expresar cousas, non? E donde aprender continuamente do que foi, pero de cara ao futuro tamén, non? Alfonso é o como decirlo, o un pouco fervello así de vez en cando, despois está tranquilo, pero de vez en cando. Ele é Afonso. Saiu de Salvaterra de Miño. Veu cara a Santiago para estudar fotografía. Estudou, sí. De feito, xa o vedes entre luces e forillos. Pero como digno fillo dun mestre aguardenteiro, aprendeu tamén onde se poden tomar os mellores licores da súa adorada Rúa de San Pedro. Sempre cos amigos. E será por amigos. Eu son de unha parroquia de Salvaterra que se chama Cabreira. Cheguei aquí hai 16 anos, debe haber. Vim precisamente a estudiar fotografía e quedei. Non me dedico tanto a reflexar Compostela. Vivo máis Compostela que a reflexo en foto. A min sempre me gustou moito facer fotografía non digo fotografía, iba a decir lenta, non? Quero dicir, fotografía a miña bola, o sea, non ter que facer esa fotografía en este espacio de tempo. A min gustame disfrutar do momento, non? E entonces ter o meu tempo para facer a fotografía. A fotografía de natureza sempre me gustou moito. Fotografías perdido por aí, eu só, ou eu unha boa compañía, e poder disfrutar do que a natureza e a luz dese momento, non? Poder percibir a luz, de poder reflexala ou polo menos intentar reflexar esa luz. O da música sempre me gustou, xa desde pequeno, teño que reconocer que foi sempre por iniciativa de meu pai, non? Que quería que tocara gaita, que fora un gaiteiro. Empecé a meterme no mundillo este da música tradicional, e unha vez aquí en Compostela, pois xa na noite xa vivía moito máis o tema este da música, das pandeiretas, e foi por aí. O punto que temos é que nos gusta pasalo ben e que nos gusta disfrutar dos bons momentos da vida, da música. E o que sí nos gusta son as recollidas de campo, non? O sea, a min un dos puntos máis importantes e que descubrín despois de aprender a tocar a pandereta foi realmente ir a que me ensinaran a tocar a pandereta unha señora maior, un señor maior, conocer as aldeas que che deixen entrar nas casas e compartir. Iso é o máis guai de todo, non? Como son os ensaios aquí? Contame esas xornadas. Os ensaios aquí son... Esas duras xornadas de traballo. Son todo menos duras, son moi amenas. Xa imagino. Sí, porque quedamos aquí, eso, si quedamos para xantar, vimos aquí, comemos todos xuntos.
Tomamos o café, despois do café tomamos un par de chupitos e pouco a pouco imos indo para o estudio. Que queres dicir con se de pouco a pouco imos indo para o estudio? Quero dicir que non é, bueno, é hora, temos que ir, no, vamos cando... A mellor que incluso quedamos aquí e empezamos a cantar algo aquí, no? Estou me quedando seco, eu vou tomar un, non queres un chupito de eso? Bueno, vale. Tú queres de... Bueno, claro, fixo teu pai que vai decir, está bo? Hombre, ten cuidado, vai a ser que... Pero podemos Vou botar un chupitiño solo, vai a ser que... Bueno. Vamos a botar un No, poquinho máis. no, Anda, veña, va, que máis que dá. despois canto eu. No, para que se vesa a cor que ten, non? Porque... Sí, impresionante, eh? Por ti ou por min? Por teu pai, que fixo a caña de arroz. Moi ben. Esto está bo. E a filosofía do grupo, eu creo que é esa, non? Disfrutar co que facemos. Sin máis. É vibrante, é energético cantar os homes. Co que sabemos de escena, co que sabemos de instrumentos de percusión, co que sabemos da tradición de Galicia, co que sabemos de que todo xunto, eu creo que é moito. Eu véxome con 80 anos, véxome cos pandeiromos por aí de viños, cantando polos bares. Sempre digo que pandeiromos non é un grupo, é unha forma de vivir. Tres cousas hai en Ourense que non as hai en España: Santo Cristo e Maila Ponte e a Burga fervendo en auga. Se recita de papa de millo, unha bella comer, que rollo por donde el millo de cachete. Que despois tuvo fame e outra se te comeu e despois recucou, e subiu como un fuego no aire. Tres cousas hai en Ourense que non as hai en España: o ribeiro, a cachucha e malontroido de la falla. De papas de millo unha bella comeu e quebroulle o cordón do xustillo de tanto que encheu. E despois tivo fame e outra se te comeu e despois recuncou e subiu como un fogo no aire. Fis, pum, e